Bos días, bueno, estamos aquí para facer o sorteo co agasallo do Día das Letras Galegas do concurso que fixemos para a nosa mocidade do Penso, Logo Existo en galego. Como sabedes, pois nos tiñamos a tradicional concurso de verbas para comunicar que se facía todos os anos co agasallo desa data, pero este ano, pois, esta pandemia nos obrigou pois que non se podía realizar da mesma forma e tuvemos que pois abordalo dunha forma diferente para que podades participar. É unha pena, non? Porque a verdade é que era unha actividade onde nos veíamos todos os rapaces de todos os colexios e disfrutábamos dese momento e dese día tan bonito e tan simbólico para as nosas letras e para o noso idioma. Pero, bueno, eu quero decir que isto saiu adiante igual, dunha forma pois diferente, que hubo participación, ao mellor pois non tanta como outros anos de forma presencial, lóxicamente, pero bueno, que quedo moi contenta da vosa participación, quero agradecérvola, e agora simplemente vamos a facer o sorteo e desexo vos a todos pois moitísima sorte. E paso así a Sonia, que xa vos vai indicar todo o proceso. Gracias. Bueno, bos días. Vale, o procedimento, como pon nas bases, se van a ir introducindo todas as papeletas cos nomes das persoas que participaron nesta caixa e despois, como sabedes, e diso agora a concelleira, son 2 premios, así que sacaremos os 2 primeiros e a continuación sacaremos 5 máis que van a ser as reservas. A miña compañeira Patricia, empregada pública tamén do Concello, vai a ser encargada de redactar a acta que despois elevaremos á pública xunto con este vídeo para comunicar quenes son as persoas premiadas. A caixa, como vedes, está baleira, entonces procedemos, vale? Soel Boullosa Martínez. Os vamos a ir citando, os vamos a ir doblando e despois removeremos. David Alján. Paula Reguera Ríos. Rubén Rodríguez Vidal. Martín Otero Suárez. Patricia Neira Fernández. Noé Parada Fariña. Anso Bartia Ferreira. Ania Amoedo Fernández. Unai Parada Fariña. Ariadna Martínez Lemos. Sabela Lorenzo Galiñanes. Siana Vidal Rubianes. Fiz Garrido Escudero. Manuel Lorenzo Galiñanes. Antón Garrido Escudero. Sara Buceta Díaz. Aarón Chao González. María Auxiliadora Martínez Groba. Eva María Peón Parada. Laura Fresneda Muiña. Paula Canosa Álvarez. Estas son todas as persoas que entran a sorteo. Había unha persona máis que se chama Breixo Barreiro Acuña, que tamén participou, agradecemos a súa participación, pero tal como estaba nas bases recollido, o non estar empadronado non pode entrar en sorteo. O lamentamos, pero bueno, hai que facer cumprimento das bases. Entonces, bueno, agora vamos a remover. Pues perfecto.
Vale. E a continuación, como comentamos, sacamos dúas papeletas que se corresponden cos dous premios que hai, que son 2 ordenadores portátiles. E nada, pois o primeiro premiado deste concurso é Anxo Barcia Ferreira. Vale, e a seguinte persona é Manuel Lorenzo Galiñanes. Sacaremos, como comentábamos, 5 máis en reserva por si algunha das persoas que resultan premiadas non reúnen os requisitos. Agora hai que comprobar o tema dos DNIs para corroborar a identidade, xa que o concurso se fixo participación mediante Facebook e Instagram, comprobar idades, comprobar que efectivamente son as persoas que dicen ser, e por eso vamos a sacar 5 máis. Ariadna Martínez Lemos. Siana Vidal Rubianes. David Alján. Eva María Peón Parada. Rubén Rodríguez Vidal. E con esto xa teríamos as 5 reservas. Vale, o feito de seguir en situación de estado de alarma impide que poidamos facer este concurso público, por eso se está grabando. Entonces, a partir de pola tarde estará esta grabación xa colgada na página web do Concello, e tamén subiremos ao Facebook o enlace para que poidades consultalo, xunto coa acta definitiva, cos nomes das persoas que resultaron premiadas. E en estos días nos ponemos en contacto con elas para entregarlles os seus ordenadores portátiles HP. Moitas gracias por participar e nada máis. Non sei se a concelleira quere... Vale, pois nada, sin máis, pechamos, vamos a asinar a acta e moitas gracias.